pam, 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 pa, para, pam, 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 pa. Si non me dan un aplauso, non saio, vai. Esta semana celébrase no Carballiño o Festival de Títeres que chega este ano a súa edición número 16. Durante estes 4 días, as familias, en especial os nenos, desfrutarán coas representacións e obradoiros que se van desenvolver na entrada principal do Parque Municipal do Carballiño. Desde a Concellería de Cultura queren impulsar este evento ca intención de introducir o público máis pequeno no teatro, convencidos da importancia que ten para o seu desenvolvemento persoal e académico. Sinalan que as compañías participantes están entre as mellores de Galicia, unha comunidade que destaca neste eido e o remate das obras terán lugar os obradoiros interactivos que cada vez teñen máis demanda. Desta maneira, comezaba o festival onte coa compañía Garabato de Xogos, que puxo en escea unha armadura con ferruxe, un espectáculo para idades a partir dos 3 anos. Hola, cabaleiro! Pichi, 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 pu. Boas tardes, bufón. Onde vas, cabaleiro? Con la wifi. Que wifi, ni wifi. Marcho á guerra. Pero, se acabas de voltar. Pois xa teño que partir. Sempre terei que luitar nas guerras que están por vir. Pois non, quítoche esta espada, miña. Ai, que... Ui,